Como se calculan as bases de cotización? As bases de cotización son as cantidades sobre as que se calculan as cotizacións á Seguridade Social e ao mesmo tempo as cantidades que se toman como referencia para facer o cálculo das prestacións que xeran as persoas traballadoras. Existen dúas bases de cotización, base de cotización por contingencias comúns, que se calcula sumando o salario base máis os complementos salariais máis a parte proporcional da paga extra. Base de cotización por contingencias profesionais, é igual á base anterior máis o valor das horas extras. Se a persoa traballadora non realiza horas extras, ambas bases terán o mesmo valor. Exemplo de cálculo. Sara é xefa de taller, grupo de cotización 3 e o seu salario está composto por salario base, 1.400 euros, antigüidade 150 e dúas pagas extras iguais ao salario base máis a antigüidade. Imos calcular as bases de cotización de Sara. Seguindo a fórmula anterior, sumamos o salario base máis os complementos salariais máis a parte proporcional da paga extra e vemos que a suma deses tres conceptos é igual a 1.808,33, base de cotización por contingencias comúns. Como a persoa traballadora non fai horas extras, ambas bases van a ser iguais, BCCC e BCCP. Temos que saber que as bases de cotización teñen un mínimo e un máximo. Nesta táboa vemos as bases de cotización para o ano 2024. A primeira columna reflexa o grupo de cotización, a segunda a categoría profesional, logo as bases mínimas e as bases máximas. A persoa traballadora debe saber cal é a súa base de cotización e cal é o seu grupo para comparar se a súa base está entre o mínimo e o máximo. Seguindo co exemplo anterior, vemos que Sara está no grupo 3 de cotización e a súa base son 1.808,33. Pois ben, se comparamos a base de Sara co grupo de cotización que lle corresponde, vemos que a súa base é correcta, está entre o mínimo e o máximo. Moitas grazas, un saúdo.